Aquest cop ha congruat. Festas en Castelo. Oye, vamos contar o programa. O día 20 empezamos a pausa, porque que é unha festa sin hostias, sempre houve hostias nas festas. O día 20, boxeo, nunca tal se viu en Castelo, na polideportiva. Pola noite ven un chaval de Carral, bueno, moita xita. O do 20 ao 22 empeza o fútbol sala. Castelo Deporte 2012, este ano con unha chea de... Calacán! Unha chea de premios, 1200 puntos ao primeiro e 500 ao segundo. Despois xa empezan as festas, o día 24 xa hai verbena, volven á plaza aquí a Folgueira con JJ Son e Dúo Fantasía, tamén chivando todo por vía interna. E o 25, que é o día do patrón do Santiago, pois teremos sesión mesmo. Xa pa agosto, fiestas del San Ramón, o que vamos a ter é empezar o día 24, que é viernes, empezamos a noite empezan con Castelo Son, concerto. E esta trapallada pa chavalada nova. Están, quen está? Carlos Blanco, Budiño, con Aila Lelo, están los 22, está Recambios Tucho e están varios outros máis e xente que amenizará todo isto. Depois xa verbena o 25 e o 26, festa, ainda non saben ben as orquestas porque as que queden libres virán para esas fechas. E o día 31 ven de verdad a festa grande de Castelo a churrascada con panorama e Marbella xa para que o cajoante aguantou e o que non morrerá antes dese día. Así que, xa sabedes, a virse a Castelo ás festas. Veña, viva Castelo! Viva as festas! Subidita aí. Ti Fero, escoitáchelo ben?